Agora aí temos algúns aficionados que non creo que tuvera moito frío nese intre. O partido lle estaba resultando apetecible. Deixou o coche aparcado aí en fronte ao campo, pola outra banda da grada. E aí vendo este desenrolo do Club Deportivo Nieto Porré Industrial. Algo do que se queixaba, por certo, nesa entrevista que teñen e poden disfrutar Rosario Oliveira, vicepresidenta, que o campo debía de estar pechado para que os aficionados pois colaborasen coa súa entrada e velo dende dentro. Pero non é o primeiro. Esperemos que co tempo se poida pechar. Queixábase Rosario de que moita publicidade estática ao redor do campo, pero que casi que nadie a estas alturas desta crise pagaba. Polo tanto, hai que facer malabarismos para chegar a fin de mes e ter o seu equipo nun terreo de xogo. Ela nos lembraba algúns dos xogadores que saíron deste equipo ou que outros equipos o levaron. Tamén nos falaba de algún xogador, polo cal percibiron hai pouco 500 euros. O xogador que acabou no Lleida. Xogadores daqui que se marcharon ao Coruxo, entre outros equipos. Un Coruxo que ten un gran viveiro xunto co Santa Mariña. Son dous equipos nos que se miran moitos. Tamén o alerta de Sanguiñeda, o cal vamos a seguir esta noite. Enfrontados ao Oiense. Pois o fillo da presidenta, a nosa amiga e veciña, Mari Carmen, xoga nos xuvenís do Club Deportivo Nieto. Non se estranou, pero se ve que o alerta de Sanguiñeda, aquel gran equipo ao cal seguimos moitos anos, tanto como aficionado como locutor de radio, pois en horas baixas. Esta noite enfrontase na Copa. É dos poucos campos que aínda quedan de terra. Esperemos que co tempo poida dotarse de césped artificial. De aquí facemos un chamamento. Algo que lle vai acontecer ao San Salvador de Budiño, que vai a estrear pronto césped artificial, sin dúbida. Teñen outra vistosidade en tempo de auga. É outro mundo. E senón que lle digan os amigos do Unión Deportiva Atios do Carballo, domingo estivemos con Unión Deportiva Atios e Unión Deportiva Mos, diluvio durante media hora. En canto parou de chover, aos 5 minutos voltaba a ser unha alfombra para disfrutar do fútbol. E senón aquí teñen este campo que estamos ahora mismo observando. Estamos en Vigo, Club Deportivo Nieto Porriño Industrial 03, Copa Deputación 2013. Fala Yesnel Fernández, estou en minuto 91. Con nuestro fútbol.